O Lustre Rivas de Ribeira exhibe unha vintena de obras na exposición Flores Silvestres de Galicia de Constantino González Pérez. O Centro Cultural Lustre Rivas de Ribeira acolleu o acto de inauguración dunha nova exposición Flores Silvestres de Galicia de Constantino González Pérez, composta por unha vintena de obras compostas, como seu nome indica, por distintas especies tales como o toso, os pampullos ou as croques. Cumprindo os protocolos anti-Covid, o acto contou coas intervencións da concelleira de Cultura María San Pedro e do propio autor, tras as palabras introductorias do técnico municipal Unai González. Como podedes ver, é unha mostra de 20 obras, 20 óleos sobre lenzo, que neste caso o que representan son flores silvestres, e é unha homenaxe que Constantino González, este pintor de Ourense, afincado en Vigo, xunto coa súa muller, que viñeron xa mañán a montar, porque ademais xa encanta un montón Ribeira, e foron xa comeron aquí, xa fixeron aquí vida, pois nos quixeron agasallar para esta ocasión. O certo é que hai que destacar dúas cousas. Unha, que a mostra iba a ser un poquinho máis completa, porque a súa intención era que conformara 20 e tantas, 30 obras, pero, bueno, un pouco por motivos que non veñan a caso, claro, quedou finalmente en 20, aínda que se ampliará. Sí. E, por outro lado, que o fin que tiña a inaugurar agora na primavera era que era unha exposición, unha mostra moi didáctica. María San Pedro agradeceu a doazón efectuada polo pintor dunha das súas obras aos fondos do Concello e salientou o seu carácter didáctico. Creo que vemos unha mostra que pon en valor o que son todas estas flores, estes arbustos, estas plantas de Galicia, poñen en valor a nosa terra, e tamén esas flores as que moitas veces decía Constantino que os artistas son moi de pintar, pois, rosas ou tulipáns ou... Tamén nos gusta ver estas flores típicas da nosa terra, esas flores ás que moitas veces pois non lle damos valor porque as vemos nunha leira, porque as vemos nun monte, porque as vemos nunha cuneta, e que realmente, pois, ademais de ser, en moitos casos, fermosas, pois teñen esas propiedades medicinais ou de calqueira outro tipo. Creo que tamén é moi interesante ver como cada unha delas pois se mostra dentro dun recipiente característico, que creo que ten moito que ver ca flor ou coa planta que acompaña. A min me gustou moito a do pote, o cardo, efectivamente, me parece que casa moi ben, comentaba yo aí aos compañeiros. Nada, eu creo que, como seu nome indica, ademais, pois esta exposición pretende amosar ao público a través da arte pois esas distintas flores silvestres de Galicia, o toxo, os pampullos ou os croques. Esta é unha mostra que, ademais, pois ten unha marcada vertente didáctica. Constantino González naceu en Cenlle no ano 50. Aprendeu a debuxar aos 11 anos na Escola de Artes e Oficios de Vigo e aos 17 emigrou a Venezuela, onde compaxinou o seu traballo cos estudos de pintura e ilustración artística na Academia de Belas Artes de Caracas. Alí coñeceu ademais a pintores de gran renome. Ao longo da súa trayectoria cultivou distintos estilos, pero finalmente inclinouse polo impresionismo no óleo sobre lenzo, cuns trazos sinxelos, harmoniosos, alegres, con moita luz e fáciles de entender. En 1990 regresou coa súa familia a Galicia, onde se fixo socio do colectivo Alterarte, expoñendo de forma colectiva e individual por varias cidades de España e Portugal. A meirande parte das súas obras pertencen a coleccións particulares. Van a ver que esta é unha exposición un pouco diferente ás demais, porque por regular os pintores cando pintan, pintamos flores exóticas, ou sea, rosas, jazmines, pero esta vez quixen facer unha exposición basándome nas flores que temos en Galicia, que todos os días miramos e cada estación do ano son diferentes, porque aparte que son moi interesantes porque, aunque están en Galicia, non son de aquí, o sea, viñeron da fora, que non se sabe como, o sea, hai flores que viñeron de Australia, de Asia, de África, a maioria delas son flores, pois, con propiedades medicinales, casi todas, non? Despois temos, por exemplo, unha moi importante, que é, por exemplo, os toxos, que temos ali, que os toxos é unha flor que, bueno, é un arbusto, non? Que creemos que ten flor todo o ano. O sea, mirámola todos os días no monte ou todo ano ten flores. E ten flores todo ano porque hai tres tipos de toxos aquí en Galicia. Entonces, cando florecen uns, os outros, cando para a floración de un, veñen os outros. Entonces, por eso todo ano, pois hai flor do toxo aquí en Galicia.
A mostra permanecerá ata o 3 de abril. Poderá ser visitada de luns a venres de 10 a 2 e de 7 a 9 e os sábados de 11 a 2.